selección aleatoria. Correcto. Vale, E eso rematamos coa X, non? E rematamos coa xota. Pero este non facemos o acelerando ali en despacito. Sí, pon aí, Claro, acelerando. a modiño, E acelerando. temos que berrar os 4. Sí, despacito. Nena. Nena. Metades en www.sanpedroemocional.com, é un mapa emocional do barrio con arquivos sonoros contados pola veciñanza en clave de presente, pasado e futuro. É unha ferramenta moi potente que sirve de arquivo comunitario un pouco para comprender o contexto onde vivimos, respetalo e querelo máis aínda. Veño da vixe da barca veño. Veño da bala la pedra veño. Ai la lelo, ai la lalo, ai la lelo. Vaya liando.